Galicia, ano 2075. Os efectos do cambio climático comezaron a notarse sobre todo no desxeo dos casquetes polares. Dos termos que sempre entraron en contradición, non? Casquete e polar. A continuación, ofrecémoslles o capítulo XXV de... XXV? Son romanos. Ah, son romanos. Fixeron unha serie de romanos na TVG? Os números son romanos. Ah, os números son romanos. Titulas así. No, peti silipollas, os números. Desculpa, teño tantas amantes que non recordo o teu nome. A Katiuska? Katiuska, a miña amante rusa, Katiuska. Non, María. María Katiuska. Pois eu levo toda a vida namorado de min mesmo. Me quiero solo a mí misma. Quisiera ser aurora boreal. Sen pecado concibida, Deus me colla confesado a min. Dime, filla. Padre, confeso que últimamente quixen ter sexo comigo mesmo. Un 69, e negueime. Bueno, en realidade non me neguei, é que non podo. Impídencho os teus valores. Non, impídeme os meus cadrís, que non dan de sí. Boas noites. Novos enfrontamentos nos parques eólicos de Galicia. E Galicia ten seguro de sol. Pero como te chamas? Xesús. Xesús, o fillo de Deus. Ti estás segura? Porque papá di que... Papá pode dicir misa, que papá é o teu pai putativo. Ti és o fillo de Deus. De tanto querer ser en todo primeiro. Claro que sí, fillo. Esquecín que a vivir. Os peixes saen frígidos do mar. Que máis me dá? Baixar a